Ola, que tal? Moi boas tardes. Isto é o Conexión Galicia. Hoxe é 14 de abril. Os fieis o programa. Seguro que vos chama a atención que estea eu hoxe aquí nesta posición. Esperaban seguramente a miña compañeira María Cheda. Bueno, pois durante unha tempada tócame a min e a todo o equipo, como digo ás veces nestas ocasións, regarlle as plantas a María Cheda, mirarlle un pouco a caixa do correo, ata que ela volva a estar de volta, pois tócanos a nos esa tarefa que faremos encantados, e dende aquí ademais mandamos unha aperta moi forte, moitos azos, moitos bicos, e comezamos o Conexión Galicia presentando, como sempre, os convidados tertulianos que nos acompañan. Hoxe están con nos Bieito Rubido, que tal? Moi boas tardes, director del Debate, como estás? Moi boas. Paula Fraga, que tal? Como estás? Xornalista de El Español, que tal? Moi ben. Moi boas tardes. Iván Gil, que tal? Como estás? Moi boas tardes. Rafa Cabeleira, que tal? Moi boas tardes. Xornalistas todos vos que estades traballando en Madrid, pero sodes galegos. Que remedio. Bueno, pois, como a min, xornalista galega, traballando estes días temporalmente en Madrid. Bueno, hai moitas cousas das que podemos falar, das que queremos falar. Hoxe, durante unha hora, en directo, a esta hora na G2, en diferido, se nos ven, e algo máis tarde, pola noite, estamos na primeira canle da Televisión de Galicia. En calquera das dúas versións, moitísimas grazas por acompañarnos, porque a nós o que nos gusta é que vostedes estean ao outro lado para que o noso traballo teña algo de sentido. Comezamos falando do Real Decreto que hoxe aprobou o Consello de Ministros, ese proceso extraordinario de regularización de inmigrantes, máis de medio millón de persoas que agora mesmo viven en situación irregular no noso país, mesmo máis, pode chegar case o millón de persoas que están nesa situación, van poder regularizar a súa situación. Non sei en que quere comenzar de vos a falar sobre este asunto, Rafa? Eu? A nós teño a sensación de que a nós como compañeiros seus vitais non nos vai a cambiar moito a vida, non? Eles xa estaban aí, xa estaban facendo cousas como vivir nos nosos barrios, acudir cos seus fillos ás nosas escolas, cuidar os nosos maiores, traballar nas nosas tendas, non cambia moito para nós. Eu creo que o cambio radical e importante é para eles, non? Que de unha vez van a ter acceso a eses dereitos que calquera emigrante, penso eu, nun país estranxeiro que traballa e cotiza debería ter. Agora mesmo, un de cada 5 das persoas que estamos en España son persoas que viven aquí, pero que non naceron aquí. Bieito. Sí, bueno, a min pareceme que de xusticia darlle a regularización a quen está traballando e vivindo aquí de maneira, digamos, civilizada e pacífica, pero creo que tamén hai que ter moi en conta a advertencia que fai o Consello de Estado advirtindo de que non se pode facer unha regularización tan masiva sin facer unha serie de controles, sobre todo aqueles que teñen que ver cos antecedentes penais. Non hai que esquecer que moita xente que ven aquí, a inmensa maioría, ven buscando un horizonte de vida novo, unha oportunidade, pero hai moita xente que ven fuxindo de outras realidades tamén por razóns, digamos, de responsabilidade penal. E a advertencia que fai o propio Consello de Estado, que preside a nada sospeitosa Carmen Calvo, advertindo de que, ao mellor, os procesos sí requerirían es decir, que non foran tan masivos, tan rápidos, que sí se regulariza a todo o mundo, pero, dende logo, un proceso que inevitablemente vai ser máis lento. E iso dalle unha sombra de sospeita ao proceso cando algúns, como xa dende algún partido, din que hai como un afán de regularizar a moita xente para que acudan ás vindeiras eleccións. Eu teño as miñas dúbidas ao respecto porque hai moita xente que o que ven é fuxindo das realidades tan dolorosas como as de Cuba e Venezuela, non? Que non son precisamente que animen moito a votar a unha sensibilidade como a do actual goberno. Os venezolanos son os terceiros que máis están vivindo en España, primeiros os procedentes de Marrocos, despois de Colombia, de Venezuela e os cuartos de Rumanía. Sobre o que dice que hai unha norma para esa regularización, ese proceso extraordinario de regularización, entre outras cousas que non teñan antecedentes penais. Efectivamente. Hai que acreditalo, sí. Sí é certo que nun principio se plantexou que houvese unha declaración responsable, sobre todo aqueles inmigrantes que procedentes de países que pola situación dos seus propios países administrativamente, burocráticamente sería imposible, non? Hai conseguir un certificado de que non hai antecedentes penais. Eu creo que é unha medida moi transversal, económicamente avalan todos os entes sociais, avala patronal, o sea, para a economía,
socialmente avalan todas as entidades sociais, ONGs, incluso religiosas, a Iglesia. O que me chama a atención, políticamente tamén tuvo certo aval transversal, cando isto procede dunha ILP, unha iniciativa legislativa popular, tuvo un aval transversal no Congreso. Chama a atención ese retroceso ou esa oposición de certos, xa non Vox, senón sobre todo Partido Popular, que cando gobernou tamén fixo este tipo de procesos de regularización. Bueno, eu entendo que é un pouco estrategia estarse negociando gobernos entre PP e Vox a nivel autonómico, e, bueno, intentar que este discurso ou apoiar esta medida que non dificulte esas negociacións ou que non rompa os posibles acordos. Bueno, chamame a atención tamén o que digo un pouco Bieito, atribuído a certos partidos políticos, que falan dun proceso de que isto é para ter futuros votantes. Home, hai que aclarar que isto é autorización de residencia e de traballo, o cal non dá dereito ao voto porque non é nacionalidade. A nacionalidade, para ben ou para mal, pois é un proceso moi longo, entre 5 e 10 anos polo menos. Sí, de media. Hai certo que hai algunhas nacionalidades, bueno, o que menos é 2 anos de residencia, non? Acreditala. Co cal, bueno, unha vez que se tes autorización de residencia, 2 anos, empezalle a sumar logo todo o proceso de, por eso digo, o dos 5 anos, non? Que sería os baixos. Co cal, bueno, pois non sei, se hai algún partido político que está pensando a 5 anos vista... Hai que engadirlle, Iván, que nos consulados de América, eu ainda estive fai uns días en Bos Aires, e tiven a oportunidade de escoitar a unha señora que era boa de 2 nenos. O seu pai era de Pobra de Brollón, e contaba que estaban regularizando os netos. Son procesos distintos, claro. E cantos anos leva? Cantos anos leva tamén ese outro proceso? Que a lei de memoria histórica. Isto é certo que... Sí, pero non son os mesmos. Pero hai un impulso novo a ese proceso. Paula. Eu sinto discrepar de todos os que están aquí Está ben discrepar, está ben. de todos os que están aquí, porque además fago dende unha postura, porque decía o compañeiro que son partidos como Partido Popular ou como Vox os que se están opoñendo. Eu creo que pode facerse unha crítica ao modelo de inmigración masiva e a regularizacións dende unha posición netamente de esquerdas, porque eu creo que isto que nos están vendendo como culmen do progresismo, por un lado, responde máis a cálculos partidistas, electorales. Era a propia Irene Montero a que, despois do anuncio destas regularizacións, salía nun mitin falando de agora pola nacionalidade. Están dicindo, nos somos a esquerda boa que estamos ao lado dos inmigrantes. E, dende logo, defendendo este modelo de inmigración masiva, para min non están ao lado nin da población estranxeira nin a nativa. Por suposto, todos os dereitos e os deberes para as persoas que xa están aquí, para as persoas que están efectivamente traballando e que están aportando a nosa patria, pero co modelo de inmigración masiva que temos, co modelo productivo que temos, que está a celebrar isto, as patronales, a patronal do campo da construcción, que están pedindo este modelo de inmigración masiva, moitos máis inmigrantes. Por que? Porque están ofrecendo condicións de miseria. Falamos de inmigrantes que veñen sin cultura sindical, xa non temos casi cultura sindical en España, para tanto máis noutros países onde é inexistente, que veñen con unha man diante e outra detrás e van a aceptar condicións de miseria. Tenemos un modelo migratorio de condicións absolutamente paupérrimas e que tira a baixa, además, os salarios da clase traballadora nativa, pero que mantén a inmigración, os inmigrantes, con unhas condicións laborais de semiescravitude. Con este modelo productivo, non só o migratorio, senón o productivo, a min pareceme que estas regularizacións son medidas populistas que non veñen a solucionar o problema de fondo e un mal parche. Además, tamén hai que recordar
que non sei se somos conscientes, por exemplo, eu como abogada que estou moi metida no tema de trata de seres humanos con fines de explotación sexual, non sei se somos conscientes que o problema que estamos tendo nos centros de menores estranxeiros, un problema de que fai nada sabíamos dun caso dunha señora de 32 anos, fíxose pasar por menor e captou para ser prostituídas a menores aquí en centros de menores estranxeiros, levounas para Francia para ser prostituídas. Eso, entre outras cousas, pasa porque temos colapsados os servicios públicos para os centros de menores. Cal é a solución que propós? Dende logo, un cambio radical absolutamente no modelo migratorio. O modelo de inmigración masiva é incompatible. Hai 10 millóns de persoas agora mesmo vivindo en España que non naceron aquí, que veñen de fora, non todas, claro, se van poder acoller a este proceso extraordinario de regularización, pero quizás primeiro sexa a regularización e despois o mellor sí que hai que atallar todos esos aspectos que ti comentas, pero non? seguimos poñendo parches dentro do mismo modelo. É evidente, Paula, digo eu, non? O sea, que ti decías condicións de semiescravitude. Home, eu creo que se tes dereitos laborais, se accedes a un contrato, se accedes a unhas condicións, poderás dicir que o mercado laboral e as leis laborais en España son moi mellorables, moito. Claro que sí. Pero bueno, hasta ahora son 40 horas, podes ir ao médico se casi enfermo ter unha baixa. Home, se estás traballando no campo, case enfermo, estás na economía submersida, eu creo que moitos dereitos laborais non tes. Se estás traballando no campo, tes que traballar 16 horas, entendo que moitos dereitos laborais non tes. Pero aí a regularización supónse que axudaría, non? Que axuda, claro, o sea, non se pode mezclar. Merecen a pena que teñamos en conta. Por un lado, a Unión Europea si lle afeou ao Goberno de España esta regularización tan amplia, eso é certo, e por outro lado temos un problema serio na capacidade que ten o modelo de estado de bienestar de España, por exemplo, no eido sanitario. É dicir, si Madrid, como pero esa xente xa está aquí. Non, sí, pero si Madrid recibe todos os anos 70.000 persoas máis, o sistema sanitario de Madrid colapsa, inevitablemente. É dicir, Pero vayamos ao económico, Vieito, quero decir, é xente que vai cotizar, é xente que vai pagar o estado de benestar, é xente que hasta agora xa a sanidade universal, eran irregulares, podían facer uso da sanidade porque é universal, todo ser humano ten dereito a que o atendan. Agora a diferencia é que o vai pagar, o sea, vai no cotizar directamente. máis alá de que os números, pois, polo que sexa, pero, bueno, está comprobadísimo que os inmigrantes que fan moitísimo menos uso da sanidade que facemos nós. Pero, bueno, quero dicir, seguimos o plano económico, seguimos o plano económico puro e duro. É que sempre nos centramos no... do tema de Madrid, porque tamén nos poderíamos plantexar o tipo de país que queremos ter, non? Se queremos ter un país con unha capitalidade tan forte como a de Madrid, que moitas veces actúa como unha especie de furaco negro que o absorbe todo, cando en realidade podíamos ter un país que se podía beneficiar moitísimo, por exemplo. Periferia, non? Exactamente. A España vaciada, que falamos tantas veces, a periferia, as zonas prácticamente mortas por falta de xente. Non por falta de terra, non por falta de recursos, por falta de xente. Madrid aspira a ter 10 millóns de habitantes en poucos anos, quero decir, se non eres quen de darlle servizos públicos, pois entonces apagámonos. Sí, aí está o tema. Pero é un ambiente de liberdade, é dicir, a xente non se ven a Madrid, porque a xente tamén se vai a Nova York, e tamén se vai a París, e tamén, é dicir, o mundo agora, ou a Londres, ou a Nueva Delhi, ou a Bogotá, é dicir, ou a México DF. Iso é un fenómeno mundial de enclaves onde a xente resulta máis atractiva vivir en grandes cidades que vivir no mundo rural. Eu gallá ou ver a xente disposta a ir a vivir a moitos dos nosos concellos que están vacíos. Eu coñezo algún que teño estado ali nunha casa, dar unha volta de 360 grados e todas as casas do alrededor tiñan señores habitantes de máis de 80 anos, que cando morreron, algúns deles xa morreron, as casas quedaron vacías. O gallá houbera moita desa xente que quixera ir ali, pero non queren ir. É dicir, iso entra dentro do libre albedrío do ser humano, é moi complexo. Había 21 anos que non se facía unha regularización extraordinaria e masiva destas características. A ministra de Migracións, Elma Sainz, referíase a este proceso hoxe despois do Consello de Ministros.
Son personas que conviven entre nosotros, con hijos e hijas que van al colegio, con nuestros hijos, que dan vida a nuestros pueblos, a nuestras calles y que a partir de hoy podrán disfrutar con garantías de plenos derechos y cumplir sus obligaciones. Acaba de dicir a ministra, é algo que xa estamos comentando aquí, dereitos, pero tamén obrigas. Lóxicamente, que eso tamén o decía un pouco no seu día Meloni, ¿no? Decía, moi ben, se ves aquí, tens que aceptar as... Pero é un trato xusto, non? Para as dúas partes. Por iso, pero non sempre, por exemplo, é certo que a cultura non é o mesmo o inmigrante hispanoamericano, o inmigrante subsahariano, que o inmigrante do norte de África. O inmigrante do norte de África, e eu isto teño falado con algún alto mando da Garda Civil, que son os que están despregados por o mundo rural, no campo e din que é a diferencia, por exemplo, dos rumanos ou dos, insisto, dos latinoamericanos, o marroquí é moi violento, tende a ser violento. Dicíamos, a min un capitán da Garda Civil dun concello, que estaba dun concello importante, decía, sempre que temos un incidente, se hai un marroquí, hai un coitelo. Se hai outro tipo, pois, quero decir con isto, é unha realidade, non poñes esa cara, Sabela, é unha realidade... Que é así, como dito así en global... É unha estadística. Podemos... Que agora non tería eu aquí diante a estadística. Podemos poñer un parche... A metade dos que están irregulares en España son de América. Podemos tapar os ollos se queremos, pero hai un feito evidente. A estadística está publicado polo Ministerio do Interior, e os sindicatos da policía poñen máis acento nelo, é que moitos delitos violentos ou de violación de mulleres son máis protagonizados por xente non por hispanoamericanos, non por rumanos, non por subsaharianos, senón fundamentalmente por magrebís. Eu ese dato agora mesmo non o teño para contrastar, pero sí, porque exactamente o detalle, non sei, falando así, moitos dos delitos poderían, probablemente sí, pero agora mesmo... Por aportar datos. Claro, por iso. Eu criaime nun bar mariñeiro, vi moitas pelexas, e tamén vos digo que cando había unha pelexa casi sempre había un coitelo polo medio, e non eran marroquís, eran mariñeiros galegos, pero as pelexas suelen ter este tipo de consecuencias. Sí, suele ser máis clase social, eu creo que orixe. Bueno, vamos a ver, claro que clase social cando estamos falando de robos, cando estamos falando de delitos contra o patrimonio ou de delitos que veñen orixinados pola pobreza, non? Entonces aí claro que temos que ter políticas de erradicación desa pobreza, de mellorar as condiciones materiais das persoas, non? O que pasa que eu ese discurso non o podo, menos como feminista, non me gusta legitimalo, porque hai que ter en conta que efectivamente en aquelas culturas máis patriarcais que a nosa, donde dan un tratamento ás mulleres de non dereitos, de velas como seres subordinados, pois obviamente hai máis violacións de dereitos en xeral das mulleres, non? Entonces, unha inmigración masiva de esos contextos culturales religiosos, fundamentalmente islámicos, claro que vai xenerar un problema. Ali onde hai máis inmigración de contexto musulmán, hai ese aumento de violacións. Esos son datos, podemos buscalos, porque esos, dende logo... Deberíamos buscalos. Eso, eu, teño artículos escritos sobre isto, cos datos concretos, pódese buscar. A memoria da Fiscalía. A memoria, a Fiscalía, pero en todo caso non se trata de señalar o inmigrante, nin moitísimo menos. Por que? Porque aquí viola, roba o branco, o negro, o moro, o católico, entonces non se trata de facer ese señalamento, pero dende logo sí hai que señalar non o inmigrante, sino o modelo migratorio masivo, porque entre outras cousas, esa masividade é incompatible coa integración. E además xera guetificación. Vímolo en Francia, estamos empezando a ver en España, por favor,
podemos aprender da experiencia de outros países para non repetila aquí, porque en nome do multiculturalismo e en nome do progresismo estáse a acoller un modelo que é malo para a población nativa e para a población estranxeira. Bueno, xa que falamos de delictos, dicimos, hai moitos datos que están contrastados, e agora mesmo non os temos, pero están publicados. Hai delitos: organización criminal, cohecho, tráfico de influencias, uso de información privilexiada, malversación de caudais públicos, máis de 75 testemunhas, máis de 13 días de xuízo, máis de 100 horas de xuízo, multas en total para todos os implicados que poden superar os 4 millóns de euros. Falamos do caso Mascarillas, que está agora o xuízo en marcha no Tribunal Supremo. Ábalos, Coldo, Aldama, eses son nomes que seguro xa lles sonan porque levan tempo sobre o tapete informativo, están a ser xulgados no Tribunal Supremo. Quinta xornada do xuízo das Mascarillas, escoitamos a exparella de Coldo falar tamén a exnoiva de Ábalos. Vai declarar unha testemuña clave que é Jesús Manuel Gómez, podería ser o conseguidor ou intermediario do exministro Ábalos. Non sei que vos xuxiren todas estas cifras, penas totais de máis de 50 anos para todos os implicados, Rafa. Se non fora pola gravidade dos feitos, a verdade é que é bastante entretido todo, non? A min lembrame moito o plantexamento a escopeta nacional. É un señor catalán, un empresario catalán que se acerca á casa do ministro a ver que pasa cos seus telefonillos, non? Vai todo un pouco así. Estamos falando de presuntas mordidas ou de cartos opacos na venda de máscaras e de material sanitario durante o tempo da pandemia. Claro, fíxate a gravidade dos feitos que estamos a falar, pero refírome sobre todo nestas primeiras semanas de xuicio que están desfilando o que se chaman moitas veces as personaxes secundarias, non? E xa só ese tipo de personaxes secundarias eu creo que xa nos dá un pouco unha mostra de por onde vai o corpo da trama en xeral, non? Volvíache a iso, esta sensación de xente que chega a cargos públicos seguramente sin a preparación necesaria ou sin o bagaxe político detrás necesario, que de repente sinten que todo está aos seus pés, que poden facer prácticamente de todo. Non, esa impunidade que está no ambiente. Teñen absoluta impunidade, ou sinten eles que teñen esa absoluta impunidade, e todo remata nun presunto, xa veremos o que se acaba fallando, caso de desfalco, podemos decir, o tema das mascarillas, pero despois con toda esta trama de personaxes, subpersonaxes, que é tremenda, non? Que a mí me foi moita gracia unha das cousas que estamos a ver, a cantidade de testigos que acuden a declarar disfrazados, que non queren... Ocultando a súa identidade. Ocultando a súa identidade, que non queren que a xente o relacione con isto. É bastante curioso ese detalle. Bueno, que cando pos a man, pois non queres que se enteren, pero cando te descubren que puxestes a man, moito menos. Sí, é lógico. No, eu creo que é un xuicio que queda moito ainda por ver. De momento vimos máis a parte máis folclórica, pois as sobriñas, as amantes e tal, pero aquí o que falta de verdade é o sustancial do xuicio, que é como se fixeron eses contratos, que mordidas hai e que administracións entraron a ese xogo. Aí está a clave deste asunto. E eu creo que iso está pendiente de que se fale nos vindeiros días, e é aí onde de verdade se vai a depurar as responsabilidades, e se demostra que efectivamente tanto Ábalos como Coldo como Aldama levaron diñeiro e mordida, e hai tráfico de influencias, e hai efectivamente os cohechos, non? Que non sei como se di en galego, dice colleitos. Cofeitos. Cofeitos. Dicimos É que ali non temos, ali non hai. Non ese tipo de lingüístico, cultural, político, non? Claro. Pero bueno, insisto, eu creo que ainda nos queda moito por ver. 74 testemunhas, Paula. Por iso. Pois sí, vai ser un xuízo que vai se estender, o que son as vistas vai se estender bastante no tempo por lo que decimos, non? Solo coas testemunhas 74. En todo caso, é vergonzoso. É vergonzoso o nivel de impunidade, de reírse na cara dos cidadáns que tiveron con este caso, non? Porque é o que decía tamén,
o compañeiro, non? Cando poderíamos reírnos se non fora tan grave, porque efectivamente hai personaxes que son absolutamente torrentianos, entre os disfraces, entre, o sea, a mediocridade, a cousa máis esperpéntica e grotesca que podemos topar, non? Pero o caso é a seriedade do que se está a investigar, das imputacións, e, ademais, no momento, porque cabe recordar que todo isto, o caso Mascarillas, estaba a pasar mentras os españoles morrían por centos, por miles. En un momento de moitísimo sufrimento para a sociedade, había quen, desde as nosas institucións, estaba enriquecéndose, presuntamente, de forma ilícita, non? Entonces, eu espero que sexan contundentes as penas e que esa sensación de impunidade, de chegar ás institucións para polas a servicio dun partido ou dun intereses espurios particulares deixe de pasar, non? Ademais, paréceme que máis alá do caso Ábalos e tamén o caso PSOE teñen a dous secretarios xerais na cárcere, e dende logo polo menos hai unha culpa en vigilando por parte de Pedro Sánchez e de toda a cúpula do PSOE, que estaba rodeado do máis variopinto. Eu a verdad que concordo bastante con todo o dito, e sobre todo por ese folclore ou Vexo que o que máis vos chama a atención, vos molesta, é o do folclore, non? Non, o que vou. Estamos falando É deto que tamén se dunha está trama... vendo en televisión, non? Estamos tendo a oportunidade de que estea televisado en parte, entón sí que se entende moi ben temos desde certa fora. curiosidade por saber, non? Sí, é que se entende moi ben, non? Quero decir, meter a má unha caixa nun contrato de mascarillas cando estábamos en pandemia e cando faltaban os médicos, estaban ao mellor indo ao hospital sen mascarilla, entendese Sí, moi moitos ben. destes contratos e destas ventas e operacións foron por urxencia, Claro, precisamente. cando estamos vendo como se enchufa a personal, sobriñas, como dicía Bieito, en empresas públicas, eu creo que a xente o entende moi ben, quero decir, por agravio comparativo, non? Temos na casa os estudantes con 2 másters sen poder traballar mentre suceden estas cousas na administración pública. O que vou é, por eso me refería ao folclore, estamos falando do Ministerio de Transportes, quero decir, o Ministerio de Transportes agora igual xa se pelexa aí con defensa, pero que máis presupuesto manexa. O Ministerio de Transportes ten multitud de empresas públicas que dependen del, é case outro goberno dentro do goberno. Con isto que estamos a ver, como pode ser que estuve superando esta trama sen que saltasen as alarmas? Claro. É máis. Entón, aquí ninguén asume responsabilidades políticas, non houbo nadie responsabilidades invigilando, responsabilidades de quen nombrou a esta xente, falábamos, non? O sea, porque o señor Coldo, un asesor, bueno, que ten o currículum que ten, como chegou a esa posición. Unha cousa é o señor Ábalos, vale, viña de partido, ten un bagaxe, polo menos, aínda que sexa orgánico, non tanto institucional, que ten unha trazabilidade, pero o señor Coldo, por que? Logo, bueno, pues, que actuaban con bastante impunidade polo que se ve en o resto de empresas públicas. Que esa trazabilidade, por exemplo, de Ábalos e de Coldo, tiñenna para ben e para mal tamén. A mí o que me chama moito a atención e con cousas que xa sabemos é como pode ser que unha das primeiras decisións que tome un presidente do goberno sexa poñer nese superministerio, como destí prácticamente un goberno aparte, a unha personaxe cos antecedentes que eu creo que no goberno ou no partido xa sabían cos que viña José Luis Ábalos, non? Bueno, eu creo que a nivel orgánico, bueno, no PSPB Valencia, no SOE de ali, o coñecen ben, sempre se manexou un pouco nas guerras internas, pero, bueno, que por sorte ou por desgracia é un pouco que se manexa dentro das distintas correntes dos partidos políticos, quero decir, máis alá deso, eu creo que, si houve en algún momento incluso algunha denuncia dunha exmuller, etc. Fama de riguroso non tiña, precisamente, non? Eu creo que, o sea, tiña fama de controlar ben a nivel orgánico un partido político, e eu creo que eso que o avala
a experiencia que tuve, por lo menos no SOE. Outra cousa é que eso che sirva para ser ministros, son palabras maiores. Ben é certo que hai certa tradición entre secretarios de organización dos partidos e ministros de fomento ahora transportes, por algo será tamén, non? Por ese manexo territorial, etcétera, das obras públicas, etcétera. Pero bueno, a min chama a atención eso, e sobre todo que ben polo PSOE por actuar no seu momento con dilixencia e rapidez, pero eu creo que non basta. Eu creo que aí houve unha responsabilidade en vigilando que alguén debería, se hai unha sentencia condenatoria, como parece todo indicar, alguén debería asumir un pouco máis de responsabilidades. Bueno, pois ese xuízo do caso Mascarillas está en marcha, veremos o que vai dando de sí, porque dicimos son máis de 13 días de xuízo, máis de 100 horas de xuízo, máis de 75 testemunhas, máis de 50 que dixen, 50 anos de penas, pode ser, entre todos, 50 anos de penas, con Aldama tamén, piden para eles multas de máis de 3,7 millóns de euros, penas totais máis de 50 anos. Ese xuízo está en marcha, e un que quedou pechada a instrucción, o xuiz Peinado pecha a instrucción do caso Begoña Gómez, procesa a muller do presidente do goberno por tráfico de influencias. Abre un auto ese xuiz que prefigura un xuizo. Podería estar a un paso de sentarse no banco dos acusados. Begoña Gómez, acusada de malversación, tráfico de influencias, corrupción nos negocios e apropiación indebida. 4 delitos. Bueno, salvo que a audiencia diga o contrario, nun principio vais a ter que sentar no banquillo. É dicir, o xuiz que instructor concluiu que ten que ser procesada. Eu creo que hai varios aspectos que merecen a pena comentarse. Este é un caso bastante semellante ao de Urdangarín. E daquela, decía o seu sogro, o rei Xoán Carlos, que naide estaba por encima da lei. Nin siquiera o seu xenro, nin a súa filla, que estivo sentada no banquillo, a infanta, contra a opinión, a infanta Cristina, contra a opinión do fiscal, contra a opinión da Abogacía do Estado e contra a opinión da Axencia Tributaria. E contra a opinión desas tres autoridades, o xuiz Castro mandou unha sentar no banquillo. Para que teñamos tamén elementos de comparación, porque no xornalismo tamén é fundamental utilizar eses elementos. Que quero decir con isto? Que Begoña Gómez é unha señora como calquer outro cidadán. Se non vivira na Moncloa e non fora... Neste caso comparas os cargos, digamos, non as acusacións ou os delitos ou os presuntos... Son moi semellantes, sí. Hai tráfico de influencias, hai apropiación indebida, eses dous casos estaban no caso de Urdangarín, os dous. Eu o que pregunto é, calquera de nós tería unha cátedra na Complutense sin estudios universitarios se non vivíramos na Moncloa e non fóramos a esposa do presidente do goberno? En calquer outro país esta práctica sería absolutamente rexeitable. E isto que se fai unha demagogia, por certo, por parte das feministas, non, que ten dereito, por suposto, faltaría máis. Calquer muller ten dereito a traballar e facer todos os traballos. O que non ten dereito é aproveitarse da situación de ser dona de un señor, porque además, dito sea de paso, iso non é precisamente... É un feminismo moi desnortado. Exactamente, a iso vou. Non é precisamente o que fala ben da condición femenina, aproveitarse da condición do seu marido. Aquí hai un clarísimo caso que é ter unha cátedra, de tentar unha cátedra sin ter a formación, nin os conocimentos, nin os méritos académicos para chegar a iso. Non de calquer universidade, non estamos falando dunha universidade pequeña, estamos falando probablemente da gran universidade deste país, que é a Complutense de Madrid. É a universidade con máis historia, con máis alumnos e con máis, dende logo, prestixio durante moitísimos anos. A parte diso, pois evidentemente, hai, e está documentado, as chamadas que se fan dende a Moncloa, agradecendo as donacións que se fan para esa cátedra. E, finalmente, tamén se sabe, por parte das empresas informáticas que colaboraron, que hai un programa que se fixo un aproveitamento indebido a señora Begoña Gómez. Evidentemente, nós non temos que facer, non temos capacidade para condenar, nin desar de condenar, pero non, é dicir, é a primeira vez nunha democracia
non só en España, sino en toda Europa, que a dona do presidente acaba sentada nun banquillo. Por dignidade debería haber, polo menos, un proceso de autocrítica e de que non o hai. De momento ainda non sentou. O xuiz Peinado Sí, está sentado. pide que se someta a un xurado popular. Sí, bueno, a ver ese xurado popular, ¿no? Porque o auto, a verdade é que eu non lín as 39 páxinas enteiras e que vin algúns extractos, non son moi docto na materia, Paula, que ten máis coñecementos xurídicos, non sei se o leo, pero si me chaman a atención cousas, non? Como dice que, bueno, o sea, o código, o sea, os delitos tipificados, que non pode haber xurisprudencia que a sosteña porque é algo tan inédito, chega a dicir que habería que remontarse a unha monarquía absolutista, Fernando VII, creo que se refire, non sei, pasamos por 40 anos Réximen absolutista. pasamos por 40 anos de franquismo con Carmen Polo indo por todas as xollerías de Madrid. Iván, xa se nota que non leches, porque esa frase Non ler, leche. e el o que ven decir Sin que o extractos, ambiente que se daba na Moncloa podía considerarse semellante ao que había na época de Dicía Peinado, Que non son había- condutas propias de réximenes absolutista, por sorte xa esquecidos no tempo do noso Estado, dicía o xuiz Peinado, engadía, habería que remontarse ao reinado de Fernando VII. Bueno, máis alá de, eu creo que sempre patinou, quero dicir, xa se lle corrixiu moitos autos, algún deles, bueno, con cortas e pega, bueno, a verdad que un xuiz curioso. Máis alá deso, eu sigo sin ver onde está o beneficio económico, quero dicir, tamén se pediron as contas, etc. Despois de 2 anos de instrucción, pechas a instrucción, e sigues sin decir onde está ese delito da que acusas, que a min chámame a atención. A min chámame a atención. Non liches o auto. Estaba acusada de 5 delitos, finalmente queda agora neste puesto de 4 porque arquivou o delito de intrusismo profesional. Eu o que xa remato. Non quero eu defender a señora Begoña Gómez porque a min, desde o punto de vista ético, pareceme que hai cuestións que son bastante criticables, eso é por culpa de que en España non está regulada a súa figura. Eu creo que aí deberíamos avanzar neso, como hai noutros países de Europa, que decía Vieito, onde non ocurriron estas cousas de sentar unha persoa no banquillo, porque precisamente na gran maioría, ou en moitos deles, está regulada esta figura. Pero non confundamos o que nos poida parecer máis ou menos ético co penal. O penal, o sea, que son palabras maiores. Paula. Dende logo, o reproche ético e político debe facerse, porque hai unha serie de feitos que son, dende o punto de vista ético, moral, político, execrables, e polo menos esa crítica debería facela o presidente. Como moito o que fai é mandar cartas de amor públicas, como fixo cando se empezou a investigar a Begoña Gómez, bueno, pois que mande agora outra que a sentarán no banquillo, porque efectivamente podese facer críticas concretas ao xuiz, porque vamos a decir que fai a veces unha literatura dentro dos autos, as cuestións falando do rei Felón e das monarquías absolutistas e todo isto, bueno, poden sobrar dentro dos autos e efectivamente correxíronselle algunha cuestión de forma que non de fondo, porque a Audiencia Provincial nos feitos sustanciales no fondo do asunto corrobora o que fixo a investigación que fixo o xuiz Peinado. Nun dos autos da Audiencia Provincial hai unha descripción típica dos elementos obxectivos e subxectivos que se teñen que dar no delito de tráfico de influencias, independentemente de que veremos o que pasa agora na segunda fase do procedimento, non? Pero hai unhos feitos, o tema da cátedra, o tema de poñer o seu nome un software que non lle pertenecía, unha serie de cousas que sí poden ser, además de moralmente e políticamente reprobables, xurídicamente, penalmente. En todo caso, verémolo. Veremos tamén que fai a defensa, porque a defensa de Begoña Gómez, porque dous delitos
que polos que está sendo investigada poden ir por tribunal do xurado e outros 2 non. Entón, eso quere decir que a defensa probablemente recurra este auto de transformación de diligencias previas na causa do xurado, pode que se vaya, que se dilate, a ver que decide a Audiencia Provincial e se finalmente a veremos frente a un tribunal de 9 cidadáns. Este auto do xuiz Peinado chega cando o presidente do goberno e a súa muller Begoña Gómez están de viaxe, presidente do goberno, viaxe oficial na China, están en Pequín. E desde ali, precisamente, o presidente do goberno referiuse, despois de respostas dos xornalistas en rolda de prensa, pero referiuse a este coñecemento, a esta publicación, a esta notificación do auto do xuiz Peinado. Yo lo que le pido a la justicia es que haga justicia. Que la justicia haga justicia. Y como estoy convencido de que el tiempo va a poner todo y a todos en su sitio, pues no tengo que decir nada más. Bueno, isto é o que ven defendendo un pouco Pedro Sánchez desde o inicio de todo este proceso, non? Que todo caerá polo seu peso e que defende a inocencia da súa muller. Sí, pero hai nesa frase que parece moi inocente, hai algo que non é tan inocente, non? Eu pido a xusticia que faga xustiza, pero todos entendemos que para ela a xustiza é que se oneren a súa muller de todos estes delitos. Hai algo que a mí me chama moita atención, aparte de que eu teño a sensación de que todo neste proceso está fora de lugar. Por qué? Teño a sensación de que o xuiz está fora de lugar, teño a sensación de que o goberno está fora de lugar, porque está acollendo a unha cidadán que tiña que ser particular, como se fora parte do goberno, e non o é. Nas últimas horas, desde membros do goberno, criticaron bastante duramente, por exemplo, o ministro Bolaños criticou duramente este movimento do xuiz Peinado. Ia falar das palabras de onte de Bolaños, non? Eu entendo que un ministro, ainda que sexas o ministro de Xusticia falando das veces, tes liberdade de expresión para decir prácticamente o que queiras, pero hai que ter moito cuidado de preservar certas formas, non? Porque ao final as democracias tamén se manexan ou se sosteñen con hilos moi finos que é conveniente que cando ti gobernas non os movas demasiado, porque chegará outro día que non gobernes ti e gobernen outros, e cando fagan cousas similares as que estás facendo ti, non che parezcan tan ben, non? Despois viremos coas acusacións de fascismo e cousas parecidas. Pero, sobre todo, eu quedaríame con ese detalle, non? Por que este goberno se empeña en tratar a Begoña Gómez como se fose parte do goberno e non como se fose unha cidadán particular? Porque o mellor, incluso a nivel procesal, a nivel de defensa, sería moito mellor para ela. Porque eu teño a sensación que do que conta Peinado ou do que sospeita Peinado aos delitos que lle imputan, eu vexo un treito moi largo aí. Eu non acabo de ver os delitos tan graves dos que acusa Peinado atendome aos feitos que nos teñen relatados. Entón, non sei moi ben a donde chegar con isto, non sei. Bueno, pois iremos vendo, claro. A mí chámame, eu non sei por que hai tanta paixón en defender a dona do presidente, non o entendo. Non o entendo. Sorpréndeme. É dicir, o xornalismo que debería ter máis un papel de conciencia crítica do poder, dende logo, poñer baixo sospeita determinados comportamentos do poder, porque ten moitos resortes o poder, e eu creo que o xornalismo, dende o meu punto de vista, a miña máis humilde opinión, de respeto aos compañeiros, a min sorpréndeme a veces, porque a min pareceríame igual de mal se esta señora fora a dona dun presidente dun partido que non fora o PSOE. É dicir, pareceríame igual de mal. É dicir, non podemos ter a centos e miles de rapaces tratando de gañar oposicións para ser maestros anos e anos, dándolles interinidades, en fin, moita xente que ten unhas dificultades enormes, e de repente unha rapaza, unha señora, que non ten formación universitaria, conquire dende a Moncloa unha cátedra nunha universidade. E a continuación... Ela xa fixera traballos similares antes de que chegara a Moncloa. Pero ti sabes o que conseguir unha cátedra na Complutense? Traballos similares. Estaba nunha sociedade de enquisas, me parece, que era o que tiña. É dicir, o que non pode haber é o aproveitamento. Entón, se un Dargarín acabou na cárcel, eu non lle desexo que vaya naida ao cárcel, porque a cárcel debe ser unha cousa moi fea en casi todos os órdenes, incluso debe oler mal. Agora ben, a min pareceme que non é tolerable esta especie de benevolencia que lle damos por ser a muller
do presidente un partido de esquerdas. Pero non sinto que, É dicir, que se lle estemos a dar ninguna benevolencia a Begoña solamente hai que Gómez. escoitarvos. Benevolencia parece que hai nese ambiente. Estábamos vendo as imaxes de Pedro Sánchez con Xi Jinping en Pequín, na China. Parece que hai certo entendemento, xa non é a primeira vez, é a cuarta visita do presidente do goberno a China nos últimos case 4 anos. Pensades que están saindo cousas desa visita oficial, non? Como vedes ese contexto? Sí, son chamativas. Dende logo, a conexión parece que sí que a transmiten os dous líderes, non? Sí, home, o salto cualitativo desde das primeiras visitas que facía fai, que empezou as anuais, non? Fai 4 anos, a esta última. Xa non o estatus diplomático que se lle dé ao goberno chino, senón o cariz dos acordos. Bueno, creo que se están a firmar agora mesmo, non? Os acordos económicos, etc. Pero de boas a primeiras, eu creo que a relación con China, gustenos máis ou menos, é moi necesario hoxe en día, segunda potencia económica, pisando ellos os talos a primeira, e cunha capacidade de exportación bestial, que ante esa situación que pode facer unha potencia pequena, mediana como España, bueno, pues intentar condicionar o máximo posible as exportacións, as inversións chinas en España para que xeneren emprego e sexan o máis beneficiosas posibles para nós, a nivel de mercados, pois que nos abran o mercado o E de máximo xeopolítica, está posible. pedindo Pedro Sánchez, dicía esta mañá nas últimas horas, China é o único interlocutor capaz de parar a guerra en Irán. Non sei se vedes esa posibilidade, como esa grande potencia que é a China, que poida mediar aí. Vamos a ver, que China ten capacidade de parar unha guerra, non parou a de Ucrania, non creo que teña moito interés, porque China non é un país, e yo que recoñecer, especialmente belixerante nos conflitos bélicos. Mantense históricamente moi ao marxen. China ten unha estrategia económica moi clara, a balanza comercial de España é que nós vendemos produtos por 8.000 millóns de euros e eles venden os produtos por 50.000 millóns de euros. Temos unha balanza comercial moi desequilibrada con eles, que non só a temos nosotros. Claro, que eu decía que a China... Pero, por exemplo, nós con Estados Unidos, agora non, que cambiou, pero houve momentos baixo o goberno de Rajoy, coincidindo Rajoy e Trump, a balanza comercial de España con Estados Unidos era favorable a España, curiosamente, en varios miles de millóns. É dicir que a nós, China, a súa estrategia é impoñerse económicamente, o seu modelo de coche eléctrico é un arma matadora para o sector do automóvil europeo. Cada importación, según cálculos do propio sector, que está levando a cabo agora mesmo o coche eléctrico chino en Europa, estímase que son o peche de sete factorías de coches europeos, o que supón unha media de 14.000 empregos en Europa, e en España, que somos os segundos fabricantes despois da Alemania, pois vémonos moi afectados. O coche en Europa está prácticamente morto, o automóvil, e eu creo que e o resto dos países europeos están soliñando a España de, oye, como que este entusiasmo por darlle tantas facilidades ao coche chino, non? O automóvil chino. Eu creo que a China só lle interesa eso, non vai entrar máis alá de que faga por debaixo do tabuleiro moitas cousas, non vai entrar no conflito de Irak, desengañadevos. De Irán. De Irak. Paula. Irán. Sí, a min, bueno, vou falar ben unha vez de Pedro Sánchez. Independentemente de que, bueno, non tan ben, porque creo que moitas veces o que fai é utilizar a política internacional e a xeopolítica, que además estructura o todo, é vitalísima, e, sen embargo, utiliza a veces con carácter nacional, non? Para facer a contra aquí, además parece que quere erixirse como un líder anti-Trump, bueno, está utilizando un pouco as viaxes a China para eso. Pero, en todo caso, a min pareceme unha boa noticia que podamos ter boas relacións xeopolíticas económicas.
con China, e además pareceme que unha nación soberana o é cando pode explorar outras alianzas xeoestratégicas e xeopolíticas, porque además creo que deberíamos cuestionarnos os aliados que temos, co imperialismo absolutamente abrasador estadounidense, co papel da Unión Europea en guerras como a de Ucrania ou o xenocidio en Gaza. Entonces, creo que cos nosos propios aliados deberíamos ser moi críticos, que como nación temos todo o dereito a explorar esas vías con China e outras nacións. Rafa, líaste con Paula ou non? Un pouco, sí. Hoxe escoitaba a un tertuliano de outra cadena estar decir moi enfadado que era a cuarta vez que Sánchez ia a China. Home, eu penso que é mellor ir que non ir, non? É mellor ir 4 veces en 4 anos que non ir ningún. Ao final estamos a falar dunha das grandes potencias do mundo, ten moitos intereses a explotar. Creo que responsabilidade xa non dos líderes nacionais, incluso dos líderes regionais, que moitas veces tamén o fan. Temos moitos líderes regionais en España que cando poden viaxen a China ou reciben os chineses aquí porque hai moitos intereses a repartir. Pero eu creo que, sobre todo, con Sánchez nesta visita, máis acentuada que nas outras, chama moito a atención que despois de arrogarse un pouco ese papel que ten el de Pepiño Grilo, non? De ir dicíndolle aos outros países que está ben, que non está mal, o que fai con Trump, o que fai con Israel, de intentar poñelos no seu sitio cando non lle gusta, chega a China, en cambio en China non di nada. China, que non é ni moito menos unha democracia homologable, que seguramente ten un poder represivo dos maiores do mundo. Vamos poñer un exemplo. En China non se pode ver a Winnie the Pooh, por exemplo. Os debuxos animados. Os debuxos animados, porque se parece, din os opositores, que se parece ao presidente Xi Jinping. Xi Jinping. Estaba pensando Xi Jinping e sonaba... outra cosa. Xi Jinping sonábame a motocarro galego e non me estaba sonando ben. Os Chimpín. albañiles galenos chamaban Chimpín, Chimpín. estamos sonando a iso. Chamabanlle Chimpín. Ese é o nivel de represión que temos en China, non? E chama moita atención que este Sánchez, que é tan reivindicativo en outros países do mundo, cando chega aquí non se xa capaz xa non de decir un ai, non decir ningún a. Sí, é certo que, bueno, por ser gracia estamos vendo no mundo con atos de xenocidio comparado con eso, bueno, pues lóxicamente os dereitos humanos hai que reivindicalos sempre, pero por desgracia hai certa escala e eu entendo que a prioridade sexa parar un posible novo xenocidio en Libia a certas situacións que hai internas en China que lóxicamente non sei se o lugar onde reivindicalo, creo que eso é se facer anualmente, ábrese a conferencia de embaixadores, non, todos os anos, e aí marcanse un pouco as liñas estrategias de política exterior. Eu aí sí que lle teño escoitado o presidente do goberno por en solfa a situación dos dereitos humanos en China. Bueno, un pouco dentro da estrategia de política exterior. Non sei se a nivel diplomático ir ali a botarlle a cara ou reunirse ali mismo ca oposición é a mellor das diplomacias posibles. Pero volvendo ao tema de que moito mellor ter relacións que non tela, seguir ir 4 anos que non ir, mas fan a todos os presidentes, teno feita a propia comisión, creo que Merz, o canciller alemán, fai moi pouco. Macron foi aí. Claro, a veces a política é como moi denso, non? Explicar todo isto, pero hai exemplos moi claros. Pasounos un deles que é moi sintomático, cando houve a peste porcina en Cataluña. Chino que soe facer cando exporta, sobre todo a nivel produtos agrícolas, pechar o mercado durante moito tempo. Quer decir, que hai unha peste porcina en Cataluña, bueno, pois non compro ningún produto de España e se cadra dos países da periferia de España. Dame igual que se acaba a peste porcina, que isto sigue durante 2, 3 ou 4 anos hasta que este moi seguro de que podo importar. Que sucedeu nesta ocasión? Que unha rara avis completa, que China se acolleu os protocolos que España lle dixo que estaba facendo. É dicir, se España non consume dentro das granxas que están en X zona de peste porcina, pois China acolleuse o mesmo protocolo que España. Que pasou? Que salvouse esa industria que para España é moi significativa. Bueno, para isto valen as relacións diplomáticas. No, pero eu creo dous aspectos do que acabades de falar. Por unha parte, eu estou de acordo que é moi incómodo
ir nunha visita, Ir á casa de alguén a dicirlle criticar. algo, non? Pero hai que dicir que o rei Xoán Carlos si o fixo tanto con Pinochet como con Videla. Ao pouco tempo de chegar ao reinado, fixo 2 viaxes. Bueno, o primer viaxe oficial foi a Dominicana e despois a Estados Unidos. Ese foi o primer viaxe oficial, pero despois foi ao sur, ao Cono Sur, estaba daquela de presidente Videla, no, estaba Galtieri, e no outro estaba Pinochet e o rei Xoán Carlos. Hai que si medirse. fixo o discurso. Hai unha xerarquía quero tamén decir, entre países. Claro, quero decir, estou de España acordo. e Todos os Chile países son non é o iguais, a mismo que xeopolítica é España e complicada. Chile. No, E se falamos de diplomacia, É outro Sí, dato. sí, pero... Eu creo que China é moi importante, pero para nós é moito máis importante. Temos moitas máis intereses de inversión e de retorno da inversión en Hispanoamérica que en China. En China só temos un mercado cautivo que consiste en que nós lle compramos e eles non nos compran apenas. digo, falábamos de diplomacia, faltou diplomacia quizáis no caso de espionaxe o ex-tesoureiro do Partido Popular, Bárcenas, bueno, están xulgando estes días na Audiencia Nacional ese caso precisamente, esa espionaxe no ano 2013 contra Bárcenas, presuntamente para roubarlle material que podría ser sensible e que podría ter guardado sobre o asunto do caso Gürtel. Quen quere pronunciarse? Eu non sei se faltou diplomacia, dende logo o que faltou foi respeto ao Estado de Dereito, porque rompes un A principio... diplomacia era para enganchar, Sí. Porque dende logo... Se realmente o espiaron, diplomacia, pois non houve ninguna. Efectivamente. Dende logo, fíxense que Bárcenas é un personaxe lamentable, pero o bon dereito e a boa lei faise con personaxes íntegros e con personaxes lamentables, e non podes facer unha intromisión ilexítima na vida personal e profesional de naide, non podes corromper as institucións poñéndose o teu servizo para perseguir adversarios políticos, para fabricar probas, en caso de que se fabriquen. Non creo que con Bárcenas fixera falta fabricar nada, pero o caso é para que se estaba utilizando as institucións. O sea, como digo, o espionaxe para policial nun Estado de Dereito non se pode dar, sexa contra quen sexa. Quedan 3 minutos. Quen quere aproveitar un? Moi rápido. A min hai partes deste caso que me lembran un pouco o caso dos GAL, que ven sendo un aproveitamento excesivo dos recursos do Estado, sobre todo de ministerios como do Interior, e a sensación de non saber se van a responder todos os que estaban ao tanto do que estaba a suceder, non? Porque eu creo que unha das grandes preguntas deste xuicio é quen sabía isto que se estaba a facer. Iván. Moi grave, sí, utilizar o estado profundo para a policía, non? Para todo o que se ten dito, pero quero me quedar un pouco ca nota optimista. Bueno, estáse xuzgando, hai un ministro sentado no banquillo, foi un risco para a democracia, sí, non? Os seus principios básicos, sobre todo algo tan sagrado, non? Como que parecen as forzas de seguridade e utilizalas en beneficio propio. Bueno, aí está a xustiza o quite. Eu o que si me pregunto é que tería sido da sentencia de Gürtel se non existise esta trama paralela, quero dicir, o que está acreditado ou polo que está dicindo o inspector de asuntos internos que levou a investigación, que se borraron moita documentación, moitos audios, etc. Bueno, hai unha primeira sentencia de Gürtel, creo que é a primeira parte, non sei se abrangue todo, pero que tería sido, hasta onde teríamos chegado? Quen sería o cabecilla de Gürtel? Sí, bueno, eu creo que isto foi casi posterior a Gürtel, pero en todo caso, eu estou de acordo, isto é lamentable, e é unha limpieza que o Partido Popular aproveitou, dende o meu punto de vista, lógicamente equivocadamente, pero que tiña que haberse feito se houbera tido o goberno de Rajoy outra vontade que non tivo, que é o gran pacto que fai Zapatero con Fernández Díaz de manter unha estrutura da policía que acabou sendo, voltouse contra eles. É dicir, que a utilizaron, pero, é dicir, era a policía que tiña Rubalcaba, Villarejo e compañía, que tiñan unhas prácticas precisamente non normales. E iso é o que tiña que haber feito o Partido Popular, nada máis chegar,
con outro ministro que non fora Jorge Fernández, que demostrou unha impericia considerable, e, dende logo, isto é rexeitable dende todo punto de vista. E eu, a diferencia de outros, condeno con toda a firmeza porque non se pode utilizar os recursos do Estado contra un cidadán, incluso contra un cidadán que pode ser culpable de outros delitos, pero non necesariamente, en este caso, utilizar, como me parece fatal, que o fiscal xeral fixera o mesmo contra unha rival político. É dicir, todo o que se utilizar os elementos do Estado contra os cidadáns normales é un problema serio de falta de calidade da nosa democracia. Pois, Bieito, con esa reflexión que penso compartimos todos os que estamos nesta mesa, podemos dar por finalizado o Conexión Galicia de hoxe. Moitas grazas, Paula, moitas grazas, Bieito, moitas grazas, Iván, moitas grazas, Rafa, e, por supostísimo, moitísimas grazas a todos vostedes que están seguindo este programa. Dicimos en directo a esta hora, que son as 7:30, e en diferido se o ven esta noite na primeira canle da Televisión de Galicia. O martes, de novo, 6:30, 7:30, Conexión Galicia. De momento marchamos porque non temos tempo para máis, non porque quiramos marchar. Moitísimas grazas por acompañarnos.